Hubo un momento que, claro, isto é algo moi importante, que cando imos a dar as charlas, eu digo, eu son esta persona, no? que se interesa na memoria histórica e que empeza así, pero non collo e fago un documental. E porque sí, invento todo, porque a pesar de que en Dores tratamos fundamentalmente a testemunha oral e tamén no, como viviron as familias, todo iso non significa que non teña que haber unha documentación detrás. Eso nos coloquios é algo que abre unha porta moi interesante sobre as fontes, sobre documentarnos. Porque, claro, depende do tempo que teña no centro, porque depende do centro. Eu préstome sempre para ir un pouco e intento adaptarme o máximo posible. Por exemplo, neste caso, no programa Memoria Elefanta participamos e tivemos moitísimo tempo en todos os coles, porque pois, xa estaban dispostos todos os recursos, pero a veces temos que facelos un pouco máis express. Entón, como o documental dura 23 minutos, pois podemos intentar adaptarnos a unha sola aula, se é o único que se pode facer, pero se me deixan un pouco máis, empezamos falando de memoria histórica, acabamos falando de TikTok, así directamente. Que, bueno, ahora, e xusto na intervención que fixeches ti tamén, Sol, é algo que se empeza a relacionar moitísimo, non? Da desinformación, de como non é posible simplificar unha temática, bueno, todo un conflicto como é a guerra civil e as súas consecuencias en vídeos dun minuto, de 3 minutos. Evidentemente poden abrirnos portas, a mellor porque tamén se pode facer vídeos en Instagram que nos den a coñecer casos de represión ou que nos axuden a estar un pouco máis abertos ao mundo e ao que pasou e curiosos, pero polo xeral é moi difícil intentar resumir, e moito do que se aproveita o fascismo é eso, de esa falsa simplicidade das cousas que non é así. Entón, claro, hai 4 anos, 5 anos, estábamos polos coles falando disso e ainda seguimos, pero sobre todo o máis importante era eso, que viran que calquera persona que a mellor considera que ten uns valores ou que pode investigar incluso que valores ten, a mí non me gusta, non digo nada como se eu fora, non busco neutralidade para nada, pero sí que non quero decirlles aos menos que pensar. Eu creo que a rapazada sabe, bueno, está formándose e eu son un exemplo, no, do que queren reproducir, pero eu sí que expoño claramente os meus valores e por que fago o que fago, pero sí que confío moito en que teñen que formar independientemente, o sea, o seu criterio, o seu carácter. Agora estou facendo máster de profesorado, estou rematando, estou facendo as prácticas e intento manter máis ou menos esa liña. Sempre aproveitamos, porque eu estou na especialidade de debuxo, se tratamos audiovisual, pois colar tamén algún destes maravillosos recursos, porque bueno, a tratar unha narrativa, a tratar como se construe a narrativa audiovisual é algo que se pode facer de forma interdisciplinar, ¿no? Como no noso caso no cole no que estou facendo as prácticas que nos solíamos aí coas profes de lingua, é algo que tamén que nos permite pois, eso, iniciar unha investigación, que foi o noso caso nun primeiro momento, empezar, aprender, descubrir e nada, fixemos este documental, 23 minutos, despois de pasar 2 anos que foron maravillosos, a moitísimos coles, moitísimos festivais, eu descubrín que o meu bisavó estivera en San Simón, porque o silencio era tan fuerte que despois porque aparte, coa miña irmá melliza, Laura, fixemos este documental, entón despois o silencio tan forte que despois de 2 anos de ser moi pesadas, basicamente, con este tema e querer que toda a familia vira documental, foi cando realmente empezamos a falar e ter conversas na nosa familia. E iso é algo que a min gusta moito compartir cando estamos cos rapaces, tamén por ser esa fonte, pois, a mellor de cercanía, porque por eso mismo que explicaba ao principio, non me quero posicionar como experta, eu simplemente creo que recolla un exemplo de algo que se pode facer e que se pode investigar e forma nas que un pode analizar o seu pasado ou debe para saber como quere que sexa o seu futuro. Entón, aquí na diapositiva, e como isto vai ser grabado e compartido, non vos puxen o enlace ao documental. Pero, se mo pedides, eu vou dalo. O sea, non pasa nada, aquí ahora está en filming, por iso non podo poñelo en aberto así como si nada, pero despois deixo os meus datos de contacto. Cando fixemos Dores, este o tráiler a mellor non o poño, se non volvemos a él. Bueno, vale, sí.
claro, non falei de que vai Dores exactamente, porque Dores non é simplemente sobre os campos de concentración. Nos utilizamos os campos de concentración como pretexto e como contexto no que non sabemos por que aconteceron estas cousas. Ao principio sí que buscábamos un enfoque a mellor un poquinho máis didáctico porque notábamos que era un tema do que non se falara, pero a medida que cada vez que investigábamos máis, que notábamos que nos faltaban esas fontes primarias, porque xa non era posible. Sí que atopamos, gracias a Antón Caeiro, que foi maravilloso e que compartiron moitísimo con nós, dende o fallado da memoria, atopamos un home que estivera en olla, pero claro, COVID, un señor de 105 anos, pois non foi posible entrevistalo. Entón, replantexamos todo e démonos conta de que realmente non tiña por que ser unha limitación non poder chegar ás fontes primarias. E isto é algo que xa despois vai sementar moito como queremos traballar no colectivo e como siguen traballando despois os nosos filmes. Entón, en Dores temos 4 entrevistas e un encontro. O contexto é en Machapela, que foi guía da illa de San Simón, e que tamén tivo familiares represaliados aí, Mariano Jabonero, que conta como o seu pai, Casimiro Jabonero, estivera nun campo de concentración e que incluso cando algunha vez o seu pai que decía eu estive nun campo de concentración, a xente negáballo. E tamén era para seguir analizando esas capas do silencio. Eles sírvenos un pouco deste contexto de por qué, de ata onde chega o silencio para non saber isto. E despois, con Tino e Susana, xa empezamos a traballar un pouco que pasa coa xente que traballa hoxe a memoria dende dos puntos de vistas, porque son familiares de víctima e verdugo. Entón, claro, que pasaba? E aí creo que é onde entra o punto máis novedoso de Dores, de si simplemente aceptamos que esta é a realidade, é algo do que se podería falar. Entón, bueno, nos entrevistamos por separado primeiro a Tino e a Susana, eles sabían que se iban a topar, a entrevista que se ve no documental é a primeira conversa que tiveron realmente, nos sabíamos un pouco que pensaba cada un e que non quixemos guiar a conversa, verdade, pero sí que sabíamos un pouco que non iba a acabar en desastre, non? Pero sí que é un moi bo punto de partida para empezar a falar. E que pasa se simplemente aceptamos con naturalidade que isto é algo que pasou e que temos que falar? Que a memoria tampouco é solo e que é un papel fundamental, evidentemente, falar das víctimas, sino de que pasa despois. Bueno, puntualizo. Sí. É moi interesante porque precisamente o encontro entre netos, ou, bueno, sí, Susana e neta, dun vitimario, o sea, aquí iso hai que dicilo, porque non sei se todo o mundo coñece, e, bueno, é o encontro entre eso, un represor e un que sofriu toda a represión. Bueno, familiares, son netos. E é moi interesante o que aporta este documental. Sí, gracias. No, e ademais Tino tamén seguiu traballando moito, el traballa en política en Cambados e sempre tivo moitos enfrontamentos tamén por falar da memoria histórica en Cambados, que tampouco é ninguna probada. E nada, así fomos desenvolvendo, por exemplo, despois estivemos en centros como o de Cambados e chegamos ali, foi brutal estar coa rapazada, empezar a falar con eles e que viran que a plaza de Fefiñáns, pola que pasan todos os días, era un lugar de represión. Entón, a partir de aí, claro, nos quedámonos moito con este tema de a conexión e os lugares, que creo que tamén nos roteiros que mencionaba que se ve super ben, pero é algo que pensamos, bueno, nos ahora fixemos este documental con entrevistas e así, pero que pasaría se intentamos traballar un pouco máis a conexión co lugar e unha conexión emocional coa historia. Entón, volvo un momento para atrás, para diante, perdón. Aquí tendes o enlace á unidade didáctica. Fixemos unha unidade didáctica do documental porque notamos que tiña unha boa duración para a aula, estábamos moi convencidas de que era algo que se podía traballar e que no caso de que o profesorado quixera, podía ampliar. Entón, este sí que é un enlace completamente aberto. Está realizada por Alba López Álvarez, que ela realizou tamén o máster de profesorado en especialidade de Xeografía e Historia.
E tamén traballa con diferentes elementos da comunicación para que poda ter un uso bastante interdisciplinar. Traballase o podcast, os mapas, pero tamén os comentarios críticos. Entón, a mellor, nos non esperamos que ninguén faga, creo que eran 8 actividades, non esperamos que ninguén faga todas, porque sabemos que é difícil, pero sí que é unha boa maneira se a mellor querede escoller algún recurso ou unha das actividades, ou incluso antes que o documental propio, porque non están completamente ligadas, son cosas que se poden facer tamén aparte. Nada, sí, isto eran unhas pequenas notas por se me olvidaba, pero eso que ten unha duración axeitada, que é unha primeira introducción, que non sempre animamos a que despois sigan investigando, que traten outros temas, damos referencias de outras películas, como fixeches ti totalmente, de libros, e eso, buscamos un achegamento moi cercano. E sobre todo a testemunha oral, porque é algo que me encanta facer, que lle rompe un pouco a cabeza ahora a rapazada, enseñar o documental, que son todo testemunhas, e decir, vale, e como sabedes que isto é verdade? Que fagan un pequeno exercicio de análise, así rapidiño, de por que creen que eu fixen este documental de verdade, e que teño as fontes e o dereito a decir que iso é a verdade, non? E, bueno, como vos comentei, funciona bastante ben. Despois, isto tamén é casi como medio recordatorio, nos creamos Memoria e Cinema, que é unha asociación sin ánimo de lucro, que realmente o obxectivo único que tiña era crear esta unidade didáctica para dores. Queríamos aproveitar de que se fomos a algún festival e gañamos algún premio, poder reinvertilo no proxecto e devolverlle os cartos da gasolina a miña nai. Porque, claro, eso é malo e o que comentabas, que nacen iniciativas propias e moitos apoios, e así dar de alta a Alba, e, bueno, nos pensábamos que era unha nosa pequena aportación na loita contra a precariedade, pero dar de alta un mes a alguén, pois tampouco cambia a vida de nadie. Pero sí que a medida de empezar a traballar con este nome de Memoria e Cinema, atopamos que outra xente que non participara en Dores, pero que sí que despois eran os nosos compañeiros, que estaban interesados tamén en traballar a memoria e investigar dende aí. Entón, non fixemos só memoria histórica e memoria democrática, sino que tamén traballamos a memoria familiar, estamos agora traballando co exilio, miña irmá está, bueno, máis todo cos dereitos civis, miña irmá agora estaba facendo o último proxecto que fixemos en colaboración con Mazarelos sobre o movimento feminista estudiantil en Santiago. Mais ou menos imos como explorando diversos temas, pois eso, tamén a medida de que temos que sobrevivir no audiovisual, que non é unha industria fácil. Pero sí que iniciou moitas formas e aproveitamos, sobre todo que nos quedaron moitas espiñas de que queríamos facer, de que non tratáramos casi as mulleres en Dores, o papel que tiveron as mulleres e como viviron a represión, de que queríamos aproveitar e chegar a unha conexión un pouco máis cinematográfica e emocional, a ver se era posible, porque era todo como un experimento, a historia, e aproveitando eso de que non había fontes primarias, entón despois fomos contactadas polo Departamento de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra, cando existía, realizamos Na Pel da Memoria, que Na Pel da Memoria é aínda máis curto que Dores, dura 13 minutos, está aberto en YouTube, porque sigue estando no YouTube da Deputación, eso sí. Tamén no momento que funcionaba o departamento fomos por moitos coles, porque dende os coles podían pedir que fóramos aí, un coloquio con nós, e a verdade, claro, para nós como persoas que teñen que sobrevivir no audiovisual, como dixen antes, pois eu sigo indo aos institutos igual, intento adaptarme ainda que non haya casi cartos, pero evidentemente permite que se faga unha mellor labor, pois ter unha institución que te soporte e que podes saber que non é tempo que perdido nunca é, pero bueno, que non é tempo que estás dedicando constantemente a algo, sino que tamén pode axudarte un pouco incluso a seguir creando. Bueno, non quería soltarlo así, pero foi maravilloso. Entón, Na Pel da Memoria, para non enrollarme moito, xa son as 12, Na Pel da Memoria eu son de Vilagarcía, Laura, miña irmá, codirectora desta obra, tamén é de Vilagarcía, e queríamos volver, retomando tamén esta experiencia que vivíramos en Cambados, de vivir, como se viviu no lugar onde naceches a guerra ou a represión. Entón, ler as memorias de Maribí foi brutal, sinceramente, así, brutal.
porque, claro, despois de tamén pasar tanto tempo investigando, estudiando todo o entramado franquista de represión, de como funcionaban as cárceres, os campos de concentración, todo, velo tan cerca, e dixemos, wow, isto é algo que temos que traballar, e cando imos aos coles sempre facemos esta primeira introducción. Bueno, nos coles non só nos coles, tamén en todos os lugares nos que presentamos, de que a medida que miren ao filme, que pensen tamén nos lugares onde creceron. Porque, aparte, xusto ahora mesmo estou facendo as prácticas do máster nun centro en Vilagarcía, que é un edificio no que tamén estivo agochada Maribi. Bueno, eu creo que é o mesmo edificio por como describe tal cual, porque non había tantos edificios aí, daquela. E é brutal poñer tamén na memoria, na asignatura de debuxo, meter, cando damos audiovisual, esta curta que realmente conectou moito con eles e co lugar. Eu sempre penso que dores que van a entender todo moito mellor e que lles vai gustar máis, e sempre lles gusta máis Maribi. Porque realmente tamén ten unha conexión máis emocional, ás veces non saben describir por qué, pero sí que é verdade que o documental tradicional de entrevistas e explicacións, ao mellor para eles, al poder, non sei se resultarías máis obsoleto, pero máis denso, obsoleto non creo, pero máis denso, e con Maribi conectan moi ben tamén por ter a historia de amor de Maribi cando estivo separada, do que, bueno, esta conexión, porque como unhas cartas, é como se fora un posible. Maribi Villaverde, a compañeira de Ramón de Valenzuela, exiliáronse, non? O sea, bueno, tiveron que fuxir, estivo en campos de concentración en Francia, logo marcharon para Latinoamérica e logo volveron outra vez para Galicia. Eran de Vilagarcía e ela é autora tamén dun libro, igual que el, que tamén tivo 2 obras, pero era de 3 tempos e esperanza, non? Entón, a partir de aí me imagino que colleríades tamén moito material, non? Sí, e tamén dende o Departamento de Deputación deronos unhas cintas dunha conferencia que dera Maribi. Entón, o que podemos facer con ese audio, porque esas cintas, por desgracia, non sempre estaban síncronas, había momentos que se perdía a sincronía, porque, bueno, pois a tecnoloxía da época, pero sí que podemos aproveitar o audio e sempre utilizando esas carencias de que non podemos estar no momento exacto para aproveitar e facer como se fora un intercambio casi epistolar, pero non epistolar, evidentemente. Bueno, porque ademais tamén resaltar que Maribi Villaverde no ano 2006, ano da memoria, foi unha muller que colaborou en todos os actos e, bueno, despois seguía colaborando, xa que participaba activamente co tema da memoria histórica, non? Total. Nada, eso, simplemente facer un imaginario de como serían os encontros, preguntas que lle faríamos e como nos conectamos coa súa historia, sabendo que non é posible porque non chegamos a coñecela. Non. E, claro, traballar tamén desde eses posibles e de que preguntaríamos, que faríamos. Eu creo que é moi boa ferramenta na aula iniciar unha investigación, ¿no? Porque ao final este proceso que fixemos nós de investigación, creación, exposición, é algo que se pode traballar nas aulas adaptándose ao nivel perfectamente en calquera dos niveles. Claro, hai que saber canto se pode abarcar e que densidade vai ter o traballo, pero que nós sempre animamos, e tamén son docente do programa de Mice Escola, que hai aquí un par de profes que estiveron no programa do Museo do Pobo Galego, e fan películas etnográficas. Ás veces tamén aproveitamos para meter algunha curta de exemplo, referencia de memoria, pero ese proceso de creación, de investigación, de ter que pensar moito antes de gravar, que bueno, para moita xente é un descubrimento, que hai que pensar antes que gravar, sí que despois anima moito a que todas estas cousas que están buscando, investigando, que traballan, que filman moitas veces, pois que permanezan de alguna maneira, que non é simplemente algo que viron, algo que lles contaron, sino algo que eles traballaron. Así que, nada, eu animo vos moito a crear calquera tipo de recurso audiovisual nas vosas aulas, porque sei que é difícil, porque estou niso tamén, pero é maravilloso. Se tamén queredes compartir algún destes recursos, xa sabedes, aquí tendes os meus contactos, por se queredes oedores, e contactar comigo para que quere outra cousa. Nada, moitísimas gracias por todo.